Gracias, señora presidenta. Deputados, deputadas, señor Feijóo, vai acabar comparecendo vostede a través dunha pantalla de plasma. Pouco lle faltou. Vetan que poidamos presentar propostas de resolución e dispoño neste debate de 10 minutos, ao mesmo tempo que para defender unha proposición non de lei. Niso consiste para vostede o impulso democrático, en pretender usar este Parlamento como un plató televisivo e os deputados como figurantes. Pero mire, entrando en materia, unha vez fixenlle a vostede unha pregunta chamada a pregunta total. E hoxe volvo a facer. Señor Feijóo, que? Porque vostede se comprometeu a comparecer para falar da corrupción e agora pasa de puntillas. Falou da corrupción en abstracto para non falar da corrupción moi concreta que salpica o seu partido. Só lle faltou emular tamén nesta cuestión a Rajoy dicindo que deses casos ya si tal. Mire, eu non son maniqueo. Non creo que a decencia dependa da cor do carné. Pero para combatir a corrupción é necesario actuar con contundencia ante o menor indicio. E vostede non o fai. Vostede sacrificou a cabeza do director de Sogama para que non interferise neste debate o mesmo que fixo Rajoy con Ana Mato. Pero esa non é a súa norma. A súa norma é dicir, sé fuerte, igual que Rajoy. Por exemplo, ante os escándalos de financiación ilegal que salpican o PP. Todos os dados indican que o Partido Popular de Galiza é unha peza central. Pero vostede prefire que se mate o mensaxeiro, como fixeron co xerente do Partido Popular en Ourense, en vez de depurar responsabilidades. Por exemplo, ante a lista interminável de imputados do Partido Popular de Galicia. Eu só respondo dos meus actos, dixo nunha entrevista publicada onte, pero esquece que tamén é presidente do Partido Popular de Galicia. Prefire mirar para outro lado a asumir as súas responsabilidades. Ou, por exemplo, a hora de rendir contas das súas amizades perigosas con Marcial Dorado ou Pachi Lucas. A sociedade galega aínda está esperando explicacións convincentes. Señor Feijóo, a loita contra a corrupción non se predica, practícase. E de vostede, polo visto até agora, non se pode esperar unha mala palabra, pero tampouco unha boa obra. Que para vostede a transparencia e o impulso democrático? Propoñer na oposición que cada grupo puidese impulsar 2 comisións de investigación en cada legislatura e agora vetar unha comisión de investigación polos cursos de formación. Utilizar o Parlamento de teatro para o seu lavado de cara mentres ten paralizada desde hai ano e medio a Comisión de Estudo de Medidas contra a Corrupción. Mire, as súas propostas son fume. Anuncia o que vai facer para encubrir o que está deixando de facer. Anuncia unha nova lei de transparencia para encubrir que non está respetando a lei de transparencia vixente. Señor Feijóo, hai un refrán que di non se pode poñer ao raposo a coidar do galiñeiro. O primeiro que ten que facer para que as súas propostas sexan críveis é combatir a corrupción na práctica. E vostede non o fai. Mire, os fenómenos de corrupción que estamos sofrindo teñen causas que van moito máis alá da condición humana, de condutas individuais indignas e repudiáveis. A corrupción no Estado español, igual que na Unión Europea, é un problema estrutural. Existe unha corrupción sistémica, consecuencia dun determinado esquema de poder. Mire, corrupción é valerse da crise para chuchar os de abaixo e engordar os de arriba, ou para desamortizar o patrimonio público e entregarlo aos lobbies privados. Corrupción é que o señor Juncker negocie as agachadas coas multinacionais para que utilicen Luxemburgo como paraíso fiscal. Corrupción é que o señor Bárcenas este na rúa mentres vostedes instauran a cadea perpetua revisável. Corrupción é lexislar a favor das eléctricas cando a xente non ten para pagar a luz para despois sentar nos seus consellos de administración. A grande corrupción, señor Feijóo, é o mecanismo que utiliza o poder económico para influir nas decisións públicas no seu beneficio. Corrupción é que grandes empresas financien algúns partidos a cambio de que estes gobernen para elas.
Esa corrupción sistémica da que estamos falando, señor Feijóo, ten a ver coa plutocracia, con facer de correa de transmisión política dos intereses das elites económicas. E para acabar con esa lacra é necesario un cambio radical de políticas e medidas que ataquen a cerna do problema, con propostas como as que lle entregaremos, xa lle anticipo, para blindar os servizos e as políticas públicas dos intereses dos grandes grupos de presión económica, ou para acabar coa privatización dos servizos públicos, que crea o caldo de cultivo para que o tráfico de influencias campe ás súas anchas. Señor Feijóo, está disposto vostede a iniciar un proceso de revisión e reversión de todos os servizos dependentes da Xunta que están sometidos a unha xestión privatizada ou indirecta? Non, verdade? Verdade que non? Está disposto vostede a resgatar a concesión da autovía da Costa da Morte en vez de modificala para beneficiar unha empresa a costa do interese público? A que non? Verdade que non, señor Feijóo? Pois con prácticas como esas é coas que hai que acabar. Pero, ademais, hai propostas concretas que permitirían unha loita máis eficaz contra a corrupción. Está disposto a promover a revisión da legislación sobre incompatibilidades para evitar a confluencia e influencia de intereses privados na xestión pública e acabar coa vergoña das portas xiratorias? Sí ou non? Está disposto a estender ás entidades privadas que xestionan servizos públicos as normas aplicáveis ao sector público, a crear prazas de inspectores públicos para revisar e controlar o cumprimento dos pregos de contratación? Sí ou non, señor Feijóo? Está disposto a reclamar o endurecemento do castigo penal para as persoas implicadas en delitos de corrupción, a demandar que non se poidan beneficiar de indultos agás motivos de urxencia humanitaria, a reclamar que teñan que responder co seu patrimonio, a que non caduquen as accións para o resarcimento completo dos danos causados ao erario público? Sí ou non? Vai propor a eliminación das prácticas de contratación pública que leven implícitos procesos negociados sen publicidade, establecendo, iso sí, mecanismos para valorar elementos como a creación de emprego no ámbito local ou galego? Conteste, sí ou non? Está disposto a regular en base á independencia, publicidade, concurrencia e transparencia as relacións e axudas aos medios de comunicación privados? Sí ou non, señor Feijóo? Está disposto a asegurar o cumprimento dos preceptos da Lei de Transparencia antes de anunciarnos unha nova lei, en particular nos referidos gastos de persoal eventual, de gabinete, de asistencias técnicas, de protocolo e os gastos presidenciais? Sí ou non, señor Feijóo? Vai exixir a mellora dos medios da Administración de Xusticia para a persecución da corrupción? Vai reclamar a prohibición das doacións aos partidos non só das persoas xurídicas, tamén das persoas físicas que exerzan poder de dirección en empresas que teñan actividade vinculada a decisións políticas? Sí ou non, señor Feijóo? Se falamos de impulso democrático, conteste a unha pregunta. Está vostede disposto a renunciar a modificar unilateralmente en o seu beneficio a lei electoral? Sí ou non? Se falamos de participación democrática, está o seu partido disposto a promover unha reforma do regulamento para reforzar o seu papel de control e impulso ao goberno, facendo deste Parlamento unha institución máis áxil, democrática e participativa? Está disposto tamén a que se celebren consultas populares? Sí ou non, señor Feijóo? Está disposto a modificar a lei da CRTVG para garantir a súa pluralidade e independencia, imposibilitando a instrumentalización gubernamental sistemática que vostedes exercen? Sí ou non, señor Feijóo? Está vostede disposto, se falamos de aforrar en gastos electorais, a que se proíba o mailing, o envío postal masivo, e iso sí, a defender que se garanta unha presenza maior e máis equitativa de todas as forzas políticas nos medios públicos de comunicación social? Sí ou non, señor Feijóo? Mire, señor Feijóo, como lle dixen antes, vostede ven aquí cunha retaíla de propostas que son fume. Propostas que pretenden anunciar o que vai facer para xustificar o que está deixando de facer. E frente a iso,
hai propostas concretas que permitirían unha loita máis eficaz contra a corrupción. Por moito que exista unha corrupción estrutural, unha corrupción sistémica que só se pode combatir apostando por un cambio de modelo. Vostede nin tivo a cortesía antes deste debate de proporcionar as súas propostas aos distintos grupos parlamentarios que conforman esta Cámara. Eu, en cambio, entregareillas agora. E tamén a presidenta, señor Feijóo. Tamén a presidenta. Porque, aínda que vostede viniese a este Parlamento a informar como se fósemos convidados de pedra, quero lembrarlle que o Parlamento é a institución central da democracia, que este Parlamento é a institución central do noso autogoberno. Por tanto, compételle a este Parlamento non actuar aquí como un mero teatro para escoitar as súas operacións de propaganda, sino decidir que medidas son realmente necesarias para loitar contra a corrupción e para a regeneración democrática. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cerceda. Grazas, señora presidenta. Lamento que non este agora o señor Puig porque quería facer dúas precisións ao que el dixo. En primeiro lugar, eu nunca dixen que o señor Feijóo non tivese legitimidade para facer estas propostas. Dixen que non tiña credibilidade, que é distinto. En segundo lugar, señor Puig, non hai absolutamente ningún alcalde do Benega imputado pola Comisión de Presuntos Delitos relacionados coa corrupción. E cando queira discutimos o que é corrupción ou non. Pero, sobre todo, me sorprendeu que a que está caendo que vostede dixese, señor Puig, que vemos a palla no ollo alleo en vez de ver a viga no propio. E que ao que está caendo, señor Puig, fágolle unha pregunta. Vostede de verdade sabe o que é unha palla e o que é unha viga? Pero mire, con respecto á comparecencia, señor Feijóo, estamos falando dunha comparecencia extraordinaria fora do período de sesións deste Parlamento. Se estamos a falar dunha cuestión tan grave, se estamos a falar dunha cuestión que preocupa enormemente os cidadáns, non hai absolutamente nada que impida que esta comparecencia tivese outro formato acorde ca gravedade e importancia da cuestión que estamos tratando. Comisións de investigación. Din que están dispostos a apoiar todas as que acá teñan o respaldo de máis dun tercio dos diputados. A Comisión de Investigación polos cursos de formación tivo o respaldo de máis dun tercio dos diputados e vostedes utilizaron a súa maioría de bloqueo para impedir a súa constitución. Pero como pode falar da súa predisposición ás comisións de investigación cando sigue paralizada, bloqueada a Comisión de Investigación das Caixas despois dun acordo unánime deste Parlamento para reabrila e que o mes de decembro xa houbese conclusións? Comisión de Estudo de Medidas contra a Corrupción. O BNG está nesa comisión, señor Feijóo. O que fixo foi non participar na ponencia despois de que o PP rexeitase todas as nosas propostas de comparecencia e impuxese unilateralmente o seu plan de traballo sin atender a ningunha das nosas propostas. Pero está nesa comisión e levamos esperando máis dun ano a que se reanuden tamén os seus traballos. Autovía da Costa da Morte, que pide o BNG? O que pide o BNG é algo tan sinxelo como que non se modifiquen as condicións contractuais iniciais á medida dos intereses dunha empresa a costa de causar un prexuicio horario público. Pero mire, vostede insistiu en que veu aquí a facer. Permítame que lle diga que non. Veu a facer que se fai. Mire, anuncia 5 leis. Lei de transparencia, cando incumplen sistemáticamente a que está vixente. Lei do Consello de Contas. O conselleiro maior, nunha comparecencia ante a Comisión do Consello de Contas deste Parlamento, dixo que para asumir tarefas de prevención da corrupción o Consello de Contas necesitaba moitos máis medios económicos, humanos e recursos técnicos. O BNG e outros grupos de oposición, no trámite dos orzamentos, presentamos emendas precisamente para dotalo desos medios e que puidese desenvolver ben esa función. Vostedes votaron en contra. Anuncian a Lei de Participación Cidadán e fanno despois de que vostedes amputasen a lei para reforzar as iniciativas legislativas populares que presentou o BNG nesta Cámara, cando votaron en contra da lei de consultas populares que presentou o BNG nesta Cámara e cando vetan a reforma do regulamento para fortalecer o papel deste Parlamento. Anuncian agora que os cidadáns poderán presentar preguntas ao Goberno e fano cando non contestan as preguntas que formulan os grupos da oposición nin aportan a documentación que reclaman os grupos da oposición.
Lei de financiación de partidos políticos. Mire, señor Feijóo, teño que decir que neste aspecto sí que me sorprende a súa proposta, tendo en conta que hai unha lei estatal que as propostas que enunciou son coincidentes cas que está defendendo o Partido Popular a nivel de Estado. Quere vostede unha lei de financiación específica para Galicia, establecer un sistema específico para Galicia de financiación dos partidos políticos. Como comprenderá, como nacionalistas, estamos dispostos a debatilo e a consideralo, pero deixou sin responder unha cuestión básica. Que non haxa doacións de empresas, perfecto, pero está de acordo vostede tamén en que non haxa doacións dos accionistas de referencia desas empresas, a que non haxa doacións dos presidentes dos consellos de administracións de empresas beneficiarias de contratos públicos, por poñer un exemplo. Deixou de contestar esa cuestión. Ben, non lle vou pedir que hoxe se pronuncie sobre todas as propostas que enunciou o BNG na súa primeira intervención e outras propostas contidas no documento que lle aportei. Lémbrolle que lle formulei unha pregunta moi clara, moi concreta, moi específica sobre a lei de eleccións ao Parlamento de Galiza. Pídolle na réplica que conteste que vai facer vostede ca lei de eleccións ao Parlamento de Galiza. Fala continuamente de consenso, sigue pretendendo reformala unilateralmente e en beneficio dos intereses partidistas do Partido Popular, pero pídolle tamén que se pronuncie sobre outras dúas propostas concretas que formulamos. Está disposto a estender ás entidades privadas que xestionan servizos públicos as normas aplicáveis para o sector público e está vostede disposto a eliminar da contratación pública calquer procedemento negociado sin publicidade. Por favor, sexa claro e concreto na súa resposta. Moitas gracias. Muchas gracias.